Rehabilitamos a cuadra sen ter nin idea, parte 5. Esta zona con cavities será unha habitación independente a carón da despensa. Imos empezar cun encofrado para unha base de cemento sobre a que levantaremos unha parede. E tocaba estrear a formigoneira. Como vos novatos, calculamos mal as cantidades e botaba un pouco por fora. O que fixemos foi un morteiro de cemento que o parecería perfecto, pero non. Houbo que repetir e engadir máis auga. Unha vez listo, empezamos a botar capachos e a extender e a sentar a mezcla, sen ter moita idea de se o estaba a facer ben. E máis capachos. E eu suando, pero moi feliz de estar facendo o noso primeiro tabique. Capacho, extender e asentar, máis capacho, asentar, algunha espontánea. E cando todo o encofrado estaba cheo xa de cemento, decatámonos dun erro. Esqueceuse nos de deixar un oco para meter o tubo logo. Un tubo que vai por debaixo do cavity. Houbo que quitar parte dese cemento para meter un molde que permitiría sacar un tubo de respiración. Pero 3 días despois, sacamos encofrado, molde, cavities. Había ambiente de brincadeira. E como para non habelo, aquel cemento parecía sólido e podíamos seguir coa obra. Así que xa sabes, síguenos para a seguinte parte.